unha nova forma de entender a museoloxía dende catro dimensións, a sostibilidade social, política, económica e ambiental. Lugo será durante o 25, 26 e 27 de xuño sede da vixésima conferencia internacional Minomicom, cara unha museoloxía 4D. Agradecer a Minón a elección da rede museística como sede e quero sinalar que isto supón tamén un recoñecemento ao traballo que se desenvolve desta, desde esta entidade. Para nosotros hoxe estamos vivendo un momento histórico en Lugo, un momento histórico máis importante do mundo, da museoloxía a nivel mundial, a nivel internacional. E yo debemos a Minón. Este foro organizado polo Movimento Internacional para unha nova museoloxía reunirá por primeira vez en España a profesionais de museos de todo o mundo. Un feito moi importante, pois é a primeira vez que a Xuntanza de Expertos, destes expertos internacionais, se celebra en Galiza e no Estado español. Un espazo onde se debatirán e abordarán os principios da museoloxía social. A rede museística provincial compartirá sede con Lisboa, que será a cidade anfitriona durante o 22 e 23 de xuño a nivel organizativo, dous días serán en Lisboa, tres días serán en Lugo, que aquelas persoas ben selladas ao mundo da museoloxía que queiran son plazas limitadas. Se pode matricular o encontro en Lisboa ou o encontro en Lugo ou facelo as dúas sedes. Eidos nos que tamén levanos traballando a Universidade de Santiago de Compostela terán o seu oco nesta conferencia internacional. É imprescindible a colaboración entre a Universidade e as redes museísticas, os museos en xeral, para levar á sociedade esas innovacións que no, neste ámbito se están a, a desenvolver. Un espazo de reflexión para atender pontes entre a USC e a Universidade Lusófona, un traballo conxunto para afondar no coñecemento. Colaborar con a Universidade Lusófona é para nós outro motivo de, de orgullo este, eh, establecer pontes entre, entre nós e avanzar no coñecemento para poder ofrecelo a nosos alumnos e a sociedade. No acto de presentación puideron intervir por videoconferencia membros do Comité Organizador de Minón Portugal, o apoio principal para convertir a Lugo no verse de esa nova forma de entender os museos, no verse da museoloxía social. Lugo será en pleno ar de lucus a capital internacional da museoloxía 4D, abrindo as portas a novos espazos integradores e involucrados co patrimonio e co territorio.